Bo día, moitas gracias por terme invitado. Eu simplemente son un mestre do rural, vido a cantor e agora algo cantante. Pero bueno, non teño que lle facer. Eu, antes de meternos en vereda, eu quería falarvos do rural do que vimos. Ese rural que non solamente eu, sino en algúns, máis do que estamos aquí, coñecimos nos anos 70, algúns aquí no medio da montaña, outros na chaira, pero o rural viña sendo máis ou menos o mesmo. Un rural compacto, un rural que tiña necesidade perentoria de reflexionar sobre si mesmo, o mesmo que lle pasa agora. Ten necesidade de reflexionar sobre si mesmo, porque a educación é iso, é unha reflexión sobre algo. En realidade, cando estudamos lingua, o que facemos, se o estudamos ben, é reflexionar sobre a lingua. En este caso, a reflexión sobre o rural é a educación. Por tanto, nós que viñamos dunha época escura, dunha época sin lei, dunha época en blanco e negro, dunha época amarga, ainda que na nosa xuventude non éramos moi conscientes diso, porque a xuventude tira pa diante, todo era horizonte, todo era amanecer, e todo era posibilidades de, así nos enganaron. Viñamos, estoupa nos nosos momentos, nos nosos 20 anos, estoupa a lei Villar Palasí, un libro blanco de educación e unha posibilidade de que aquilo iba a ser todo de rosas. Na clandestinidade, leíamos e discutíamos sobre Paulo Freire e sobre todo sobre Celestín Freinet, que eran pedagogos máis alá de Montessori e de algunha outra, de Pizarriño, algunhas cousas que nos decían na facultade na normal de Magisterio, onde estudábamos os estudos reglados, non? Desde sempre, a educación no rural e o ensino no rural estaba dominado por unha óptica urbana. É dicir, quen diseñaba os programas, quen diseñaba os libros, mesmo as fotografías dos libros ou os debuxos dos libros, eran xente que non tiña nin puñeteira idea do rural. E se a tiña, era un desertor do rural. É dicir, odiaba a lama da que viña, a bosta da que viña, que era co que se nos etiquetaba os que viñamos da aldea. Regresar, pois, ao rural e intentar facer unha reflexión sobre o medio onde estabas tiña dúas limitacións. Primeiro, a limitación propia. A limitación propia que tiñas vindo ainda do rural consistía en que tiñas encima unha carga pexorativa sobre o teu proceder, a túa procedencia e sobre a túa cultura, sobre a túa visión do mundo. De nada valía que coñeceras as lendas dos castros da redonda de onde ti naciches, de nada valía que coñeceses os recitativos necesarios para falar poéticamente cos teus alumnos, de nada valía que coñeceses as cancións básicas para manexarte na túa cultura propia, de nada valía que coñeceses o dialecto da túa propia lingua, de nada valía iso, porque iso non servía, porque ti o que ibas era a instruir, ibas a evangelizar uns bárbaros que vivían con zocos no medio da lama e que ouveaban como os lobos. Isto era o que se nos decía en síntese e así un pouco ao bruto. Por tanto, tuvemos que descubrir, por medio posiblemente dese Celestín Freinet, de Paulo Freire e doutros máis ou menos contrastados con aquel proxecto que algúns producíanos. Coñecimos aí a primeira teorización teórica da educación, que era o proxecto Summerhill, ou Summerhill, que era, claro, para élites, para xente privilexiada que podía facer esas virguerías. Que significaba aquel rural? Pois aquel rural era un rural que viña dos foros, que viña das rendas, que tiña aínda amos, e mi amo tiña valor na zona onde eu estou, onde estuvo Alicia,
A palabra amo ten valor aínda hoxe. Do minifundio e da emigración forzada a calquera lugar. Viñamos dunha equivalencia de campesino, cultura galega, idioma, pero tamén estigma, pobreza e resignación. Se todos recoñecemos que o estigma, a resignación e o autoodio influen na existencia, no dinamismo e na perdurabilidade do rural, recoñezamos, pois, que é urxente poñer remedio. Aínda estamos a tempo. Pero o que si é certo é que falar esta fala, que eu falo agora e que vos falades na maioría de vos, nalgún tempo non podía estar na boca dun mestre. Nin siquiera corrixindo os eseos implosivos, explosivos, geadas máis ou menos vivas, máis ou menos explosivas, nin siquiera corrixindo eso. O primeiro que che decían, hombre, un maestro. Ben, este era o estigma. Este era o estigma e este era o que se nos ensinou desde pequenos. Porque aquelo de esa primeira lección clásica de a ver, la gallina cacarea, el perro ladra e el burro, pues sempre había algún que decía hornea, que era a palabra máis próxima, máis lógica. Hornear, horneas tú. Este era o que o mestre tiña obriga de decirche, horneas tú. E ademais, se o aderezaba con algo máis de que ya tus padres, ya tus vecinos, ya la aldea, entonces xa estabas jodido. Eso doía máis que unha boa hostia na cara. Porque eso iba directamente ao corazón e iba directamente ao sentimento. Isto foi real. Pero non foi real unha vez nin dúas, foi real constantemente. E claro, cando ti chegas e empezas a intentar virar, empezas a intentar falar en familia, o galego, os teus alumnos, e empezas a darlle a volta, pois choca. E entón, daquela produce en principio un rechazo. En principio tuvemos que ser sutiles. Ser sutiles quere decir que entramos falando castellano e ao cabo dun mes casi ninguén se enterara de que estábamos dando clase en galego. Pero claro, non tiñamos libros e había que reflexionar sobre a propia lingua. De aí a elección. Como? Pois por medio de cantigas, por medio de lendas, por medio de historias que escribías, que normativizabas como podías, porque estou falando de antes do 80, por suposto, antes de que aparecese o decreto de bilingüismo e todas aquelas cousas que se montaron despois e aquelas loitas estúpidas. Ben, tentamos facer unha escola próxima. Esa escola próxima que levaba? Pois levaba primeiro unha escola paralela que era, estou falando de unitarias, unha escola paralela que era xuntar aos veciños para explicarlles cousas tan fáciles, tan jodidas como o que é un test de California. Porque empezaba a nova guerra, a nova revolución que era o leite, e entonces o test de California era para detectar as mastitis subclínicas, o que se chamaban os lixos, non? Bueno, isto, ou por que o cal era bo para meter nas praderías artificiais, porque estamos falando de praderías que non eran de rega, ou por que podíamos levar os rapaces da escola a ver cando un veciño tiñelos avisados, vai me parir unha vaca, está parindo, entón collías os rapaces e ibas e explicabasles o que era todo aquilo, a placenta, o que era, por que la envió o cuxo, porque todo aquilo, pero explicábalo técnicamente non só para os rapaces, sino tamén para os veciños que estaban na corte que axudaran a tirar do becerro. Todo este labor tivemos que aprendelo. E tivemos que aprendelo xente que non tiñamos vacas na casa, como a min. Por qué? Porque non había unha escola normal. Nos seus programas non figuraba unha realidade a que indefectiblemente estabas destinado, que era ir á aldea a dar clase. Non figuraba esa realidade. E entonces tuvemos que facer os nosos propios programas. E tuvemos que salvar o cu como puidemos. E en que dou todo eso? Pois dou nunha colaboración estreita de algunhas escolas con
con aqueles axentes de extensión agraria, con aquela xente tan metida no campo como os investigadores do CIAN, do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, público, e montós de xente veterinario, xente que amaba o país e que se dedicou en corpo e alma a darlle xeito. A revolución foi un éxito, pagouse o leite a 55, 60, 65 pesetas e vimos crecer cuartos de baño nas casas, vimos como se lle botaba un arrimo máis á casa, como se facían aqueles pozos de purín de urxencia, aquelo todo. Chegou o réxime de cuotas, Europa dixo basta, pasou a coitela, agacheuse a cabeza e solamente os grandes poden salvarse. E entonces empezaron a pechar explotacións e empezou a xente, empezou un trasvase brutal, un trasvase que eu creo que no futuro será estudiado como, non como un xenocidio, pero sí como algo brutal, que foi o trasvase de poboación cara ao eixo atlántico. Foi premeditado. Foi feito por unha concepción dun bárbaro, que non vou nomear, porque os bárbaros non se deben nomear, que era un grande memorista e pasaba por ser un grande político, e que creo que con baixar as cifras de poboación agraria e con baixar as cifras de explotacións agrarias, con eso xa solucionaba o problema de modernizar este país, e entonces tocou salir fora e marchar. O 90% dos meus alumnos dunha unitaria de 20 anos están fora. Quedan os millores gandeiros ali. Todos aqueles que xugaban no areeiro do patio da escola, xugaban a ensilar. Todos aqueles que xugaban e que íbamos cando ensilaba o veciño máis próximo a ver como ensilaban, a ver os últimos espilidores de erva, os últimos gritos en canto a maquinaria. Eles que coñecían cando estábamos traballando en silencio e pasaba un tractor pola pista da beira da escola, decían, aí vai a Guión, que era o seu deus, o primeiro que tiña 3 ou 4 tractores e traballaba para fora. Aí vai a Guión, leva o tractor, non sei, ten unha toma de forza, non sei, eu non tiña nin idea, pero ele sí, con 7 ou 8 anos. Esta é unha realidade. E isto truncouse porque tocou botar porquería encima do rural. E ben, deixo de darvos a vara con isto, e paso a decirvos que o rural, o idioma, a cultura galega, a cultura rural, teñen entidade. Son culturas de seu. Son cosmovisións. Son maneiras lexítimas de ver o mundo. E o rural adoeceu nese momento do mesmo que adoeceu o sistema democrático, entre aspas, deste país e deste Estado. E é de reproducirse a si mesmo, de termar da súa existencia, de provocar que a súa existencia se adapte aos tempos. O noso rural ten vida, e a nosa cultura ten vida, porque está chea de resortes culturais e está chea de cousas que nunca estudamos. Se eu vos digo que 4 pés en riba de 4 pés agardaba a 4 pés non veu, 4 pés marchou, 4 pés quedou. Estou falando dun xogo que é unha adiviña. E estou falando dun xogo que excita a cabeza dos rapaces cando necesitas xugar coa lingua. 4 pés, agardaba 4 pés en riba de 4 pés. Había un 4 pés que iba por aí que podía estar en riba de 4 pés agardando un 4 pés de rabo largo dun burato. 4 pés de rabo largo non veu. 4 pés que andaba por aí marchou e 4 pés quedou, que é a mesa. Dicir, jato, mesa, rato. Pero podíamos dicir, entonces xa podemos... Pero podemos facelo, daquela podíase facer. Unha dama entrou aquí e un galán entrou con ela. Nin se foi, nin está aquí. Que diremos que foi dela? E estamos falando dunha vela cun galán que é o lume.
a vela consumiuse, nin se foi, nin está aquí, que diremos que foi dela. Estou falando de adiviñas simples, xogos. Ou, sabes unha cousa? Un burro na chousa. E que é? Zapato para o pé. Ou o ollo do cu que non ve. Son xogos que incitan á primeira poesía, que fan que o falante e o que xoga con estes xogos reflexione de que ten unha lingua, de que a lingua son palabras e sonidos que armonizan e que sirven para algo máis que para comunicar, que sirven tamén para facer arte, para facer beleza. Isto está na nosa lingua. San Sebastián da cabalo dun can, o can era coxo, tirouno nun toxo, o toxo era nun pozo, o pozo era frío, tirouno no río, o río era branco, tirouno nun campo, o campo era roxo, tirouno nun toxo, o toxo picaba, San Sebastián berraba e o can escapaba. Ou tan tarantán, por onde vas, vella, tan tarantán, vou pa Pontevedra, tan tarantán, que vas buscar, tan tarantán, unha carga de sal. Atendede ben que despois repetímola. Tan tarantán para que é o sale, tan tarantán para botar no caldo, tan tarantán para que é o caldo, tan tarantán para lle dar ás vellas, tan tarantán para que son as vellas, tan tarantán para sachar o millo, tan tarantán para que é o millo, tan tarantán para lle dar as churras, tan tarantán para que son as churras, tan tarantán para poñer os ovos, tan tarantán para que son os ovos, tan tarantán para lle dar ao crejo, tan tarantán para que é o crejo, tan tarantán para dicir a misa, tan tarantán para que é a misa, tan tarantán para subir ao ceo. Como vedes, é un encadenado que o que sirve para memorizar e para cantar. Vamos. Tan tarantán, por onde vas, vella, tan tarantán, vou pa Pontevedra, tan tarantán, que vas buscar, tan tarantán, unha carga de sal, tan tarantán, para que é o sale, tan tarantán, para botar no caldo, tan tarantán, para que é o caldo, tan tarantán, para lle dar ás vellas, tan tarantán, para que son as vellas, tan tarantán, para sachar o millo, tan tarantán, para que é un millo, tan tarantán, para lle dar as churras, tan tarantán, para que son as churras, tan tarantán, para poñer os ovos, tan tarantán, para lle dar o crejo, tan tarantán, para que é o crejo, tan tarantán, para dicir a misa, tan tarantán, para que é a misa, tan tarantán, para subir ao ceo. E se despois desto botas un aturuxo, tan tarantán, para subir ao ceo, pois xa está a festa feita. E isto non nos sirve só para reflexionar, senón para, nun momento de saturación de contas, de cálculo, de calquera cousa, facer un descansiño de 3-4 minutos e volvemos frescos. Pero claro, podemos falar de cousas máis serias. Permitidesme sacar isto para cantar. Portiña, ábremo poxigo, dame do teu lenzo, ai meu ben, que veño ferido, pois se ves ferido, ves a mala hora, que as miñas portiñas, ai meu ben, non se abren agora. Miña mai esperte, nin tanto dormire, veña ouvir un cego, ai meu ben, cantar e tañire. Se el canta e pide, dalle pan e liño, dillo triste cego, ai meu ben, que siga o camiño. Colle ou rosiña, arrocalle o liño,
Ben, isto é un romance tradicional. Como vedes, está tanto a guitarra como a gorxa están sin engrasar de 5 anos de carestía. Pero é un romance do ciclo carolinxio, é desas pezas que cando fomos a estudar magisterio po Lugo ou estudar o bachillerato, démonos de conta que aquilo que nos decían daqueles romances que estudiábamos, ou de Cantar de Miocicio, outras cousas, que nós tamén o tiñamos, que a nosa avoa ou a veciña, ou que cantaban cousas desas de grande valía. Foi onde empezamos a retroceder, eu diría que a avanzar. Ben, entonces a mí solo me queda, bueno, outro recurso, por exemplo, os recursos de lingua do queixo non che me queixo, que o queixo ben che me sabe, queixo me de quen mo vende que non mo deixa de balde. Ou pega merga reborderga, gorda revirigorda, cotovelada e xorda, cría pegos mergos rebordergos, gordos revirigordos e cotovelados e xordos. Se o asunto está en zona de geada, é máis jodido. Pega merga reborderga, gorda revirigorda, cotovelada e xorda, e se é moito máis suave, é máis difícil, se é esa aspiración. Pega merga reborderga, gorda revirigorda. Isto é un... Ou aquelo de Marzo Espigarzo, Vir Penduril, Maio Granado, San Xoán Segado e pola Santa Mariña metelo na arquiña. É toda unha lección de tempo e de un cereal. Marzo Espigarzo, é dicir, empeza a salir a espiga. Abril Penduril, a espiga deita. Maio Granado, xa se lle ve o grau. San Xoán Segado e pola Santa Mariña metelo na arquiña, evidentemente. Ben, é que teño que tirar por un guión, senón é que me lío como... Decirvos que a necesidade de reflexión ven dunha ansia que quedou, aínda que matada, con sangue e lume, pero quedou. A República deixou moi claro nas conciencias das xentes do rural deste país que necesitábamos escola. Que necesitábamos escolas, porque a República empeñou toda a súa pelexa por modernizar o Estado, empeñou non en facer escolas e en preparar mestres. Aquelo foi truncado, os máis dos mestres foron pasados polas armas, e se non pasados polas armas foron o que se chamaba daquela depurados, e quedou esa ansia, quedou ese medo que temos aínda na alma, no máis fondo da nosa alma temos ese medo, pervive. Pero quedou esa consideración para os mestres. Os mestres fomos no medio rural personaxes, fomos persoas de fiar, a donde viñan facer seus papéis privados aquela xente que non sabía asinar, a donde se pedía consello, onde acompañaba para calquera xestión na cidade, na capital, e sobre todo aquel que facía a educación polo día e a escola de adultos pola noite. Por que? Porque yo pedían, porque ademais vía a necesidade, porque había que facer. Quedounos nos anos 70, quedáronnos moitas cousas por facer, estender máis o cooperativismo, e, sobre todo, eliminar o auto-odio. Ese que aínda está. A escola propia non estivo á altura destas necesidades. Non tivemos unha escola de modelos rurais e intentámoslo. Algúns fixemos libros de texto e intentamos meter realidades como as que vos falaba ao comezo. Non houve maneira. De todas maneiras, nestes momentos, eu creo que son dúas cousas que necesita a escola. Primeiro, estimular o orgullo do propio. Como? Falaba Oliver dun castro que está aí a 10 minutos. Ben, ese castro é
é un sinal claro de que aquí houve vida nesas épocas que din os libros. E é necesario que os rapaces da contorna, e en cada parroquia hai un castro, se non pasaron os bárbaros maquineiros allanando para facer unha finca mellor, os rapaces deben saber que a historia pasou por aí, que a idade do bronce existiu, que a idade do ferro tamén, que a romanización cambiou ese castro e que está aí como testemunha de algo que sucedeu. Pero debe de haber algún lugar, algunha ponte, algún pozo, algunha pena dos mouros, onde posiblemente haxa un obrigo paleolítico, onde posiblemente haxa calquera da época dos mouros, dos mauros, que son antepasados, non son os mouros como algunha xente interpreta. Logo hai mosteiros, logo hai cantidade de marcas que os rapaces deben coñecer e deben de saber interpretar. Os rapaces deben saber que os vikingos desembarcaron en Betanzos varias veces, múltiples veces, e que chegaron hasta o Courel nas súas racias. Chegaron hasta o Courel. Os rapaces deben saber que existiu un reino de Galicia. Os rapaces deben saber que existiu o primeiro grande movimento de modernidade deuse aquí no século XV, cando os irmandiños levantan a súa voz. Non son os campesinos, é a burguesía das cidades, son os comerciantes que incitan a rebelión porque non poden aturar a situación da nobleza, e os campesinos van con eles. Perden esa gran revolución que logo se dá nas Xermanías, que logo se dá nas Xaquerís, que logo se dá nos Jusistas, que se dá en toda a Europa. Pero as primeiras son aquí, igual que o primeiro reino pos-Imperio Romano. Todo eso debemos saber, non para ser superiores a ninguén, pero para contrarrestar esa sensación de non ser ninguén, infundada, absolutamente infundada, porque nós fomos sempre alguén. E desde logo, nestes momentos, crer no que se fai, os poucos que quedan traballando no rural, e valorar o que vendes. Porque o grande problema nestes momentos do rural é o distinto de moitas cousas que se din, porque o grande problema nestes momentos do rural é o prezo. A grande revolución da que vos falamos xentes como Alicia e máis eu, douse porque o leite pagábase, e a xente buscouse a vida e traballou como un león, como a leós. Nestes momentos, a carne estáse pagando a 4,70 kilo, e custa producilo por riba de 6. A 6 euros, o equivalente a 6 euros, pagábase no ano 70. O leite estáse pagando entre 32 e 36 céntimos litro. Custa producilo cerca de 40 céntimos na actualidade. E non hai narices por parte de ningún dos partidos de goberno do Estado, non hai narices a poñer unha cláusula na lei da cadea alimentaria que diga como se calcula o custo de produción para que esa cláusula que ten, ese artigo que ten, o 12 tercio, non sei como carallo se chama, non me acordo, que di que non se pode pagar por baixo dos custos de produción. É un mecanismo ao que se negan os grandes partidos, porque quen apreta? Os amos. Aqueles amos que tiñan dereito de pernada nos anos 50 e 60 son hoxe Mercadona, Begalsa, Eroski, son as grandes distribuidoras e as grandes industrias que lle siguen o camiño. Coren. E ese a nai do año está aí. E logo, claro, está a gran reflexión. Porque a nai do año está aí e porque se apreta, porque se retorce. Aprétase e retórcese. Entre outras cousas porque se pretende valeirar este país para ocupalo de outra maneira. Como? Coas macrogranxas, é dicir, coas granxas sin terra. A min tanto me ten que teña 50.000 polos que a que teña 100, se non ten terra, se non está
anclada no territorio, se non xestiona o territorio. Este territorio que a pouco que deixamos cómenos con lume, con vegetación, se temos erva hasta nos tellados. Por tanto, para min, para a miña visión, é iso, claro, iso podes especificar en propiedade. Que tipo de propiedade tiñamos nos 70? Minifundio absoluto. Que solución se lle deu? Concentración parcelaria. Unha disculpa, porque a concentración parcelaria, ao ritmo que foi e vai, no milenio terceiro non está feita. E é máis do 70% da que foi feita non se usa, está abandonada, está a monte. Outra vez. Por tanto, sistema de propiedade, hai que activar, hai que mobilizar a terra que ten vocación agraria, hai que mobilizala para a vocación agraria ou gandeira, non para alcoholitros, porque ese é outro dos problemas, a forestación brutal a que se nos está sometendo, e ademais convencéndonos de que é unha salida, e ademais é que fixamos carbono, mira ti, e cobramos por fixar carbono. Vai. Temos que reflexionar sobre as comunidades de montes, unha figura moi nosa, de propiedade xermánica, que está aí e que se lle pode sacar moitísimo rendimento, igual que o minifundio. O minifundio oblíganos a fixar poboación, oblíganos a estar a pé de leira, non cos 4 cuartillos ou cos 3 ferrados de cada leira, senón con leiras un pouco máis axeitadas. A poboación dispersa é unha bendición, é unha cabronada, evidentemente, para os de transportes, para que se fastiden. Nós vivimos así porque sálenos do peito, porque o territorio condicionounos durante milenios a vivir así. E vivimos así porque temos auga e temos vida. Pero tamén temos microclimas, cantidade de microclimas dos que podemos sacar rendemento. Temos os eólicos que veñen por nós, porque somos negocio. Abandonado o campo, o territorio, veñen os eólicos, veñen as minas de cobre, veñen as minas de ouro, temos recursos, somos un país rico. Esa é a reflexión que temos que facer. Se somos un país rico, temos que ter conta de nós, e esa riqueza aí ten que revertir en nós. E desde logo somos un país cunha grandísima contaminación. E isto é algo que temos que asumir e empezar a revertir. Porque temos nas zonas onde hai gandeiría intensiva, sobre todo de porcino e de aves, estamos con serios problemas de nitratos e de fosfatos nas augas superficiais e nas augas nos manantíos, nas nacentes. Estamos con problemas mesmo nas augas de traídas municipais, onde, curiosamente, non saltan as alarmas nas analíticas. Pero as analíticas dan. Temos zonas marcadas, temos a Limia, temos o Deza, temos parte da Terra Chá, e, en fin, temos un problema con residuos porque, curiosamente, nós que non xeneramos prácticamente porquería, recibimos toda a porquería que ven das cidades. Léase Gestán na cima do monte do Bocelo, onde van parar 92.000 toneladas de rexeites de Nostián, procedentes da capital da Coruña e máis da área periurbana. Temos Sogama, que, bueno, es la joya de la corona del Partido Popular, y etcétera, etcétera. Por tanto, necesitamos reflexionar sobre todo isto. Hai dous modelos. Un modelo de rapiña, que está vindo e que está aí, e que está axexando para darnos o golpe de gracia, e un modelo de sostenibilidade, de ocupación do territorio razonable, de xestión do territorio, de poboación, de servizos, que é o que temos que procurar. E iso hai que metelo na escola. Iso hai que metelo na escola. Esa educación para a cidadanía,
que non conseguimos que entrase, que se retorceron canto puideron para que unha democracia non metese a liberdade na escola, non metese a reflexión democrática na escola, o debate na escola. Eso foi unha pelexa que se situou no medio da nosa vida profesional e no CENIT. Está ainda aí. Por tanto, e remato xa, eu creo que o grande debate de hoxe na escola é ese. Temos dignidade, temos cultura, temos lingua, temos país, temos territorio e temos un modus vivendi, unha maneira de vivir e de estar no cosmos que é esta, condicionada por isto. E temos que reflexionar sobre isto porque isto hai que entenderlo. E non é fácil de entender. O rural non é fácil de entender. Non calquera pode vivir no rural. Ten as súas cousas, os seus prós e os seus contras. E ese é o grande debate que ten que estar na escola. Logo, tanto me ten se a escola é un grupo escolar na cabeceira de comarca, se é unha unitaria pequeniña, é igual. O dereito dos meus fillos é a ter educación. E por el temos que pelexar. Non vale abandonar, porque abandonar esta loita é deixar o país en maus de quen non debe ter. Moitas gracias.